alguén que saiba cantar así moderno. Que era pa... Espera un momento, que buscamos unha cantante. Alguén que... Un momento, que buscamos cantante. Non se le ven engaño, querido público. A diva da Orquestra Os Modernos son eu. Música, maestro. Se te queres copeteiro divertir, vai comendo un cartuchiño de mar. Ai, que quentiño rico está, xa non se pode pedir máis. Ai, caseiriña, non me deixes ir, porque despois has de arrepentir e vai ser moi tarde xa. Ai, vou, que o manicer